Sí. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, bueno, imos contar un pouco o que aconteceu as nosas propostas durante a Xunta de Portavoces de cara á próxima sesión plenaria que, como xa sabedes, dará comenzo coa primeira votación para a elección de María Concepción Pombo Romero como nova directora xeral da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, unha vez que foi votada a súa candidatura, a única que foi presentada, e que tamén tivo lugar a súa comparecencia na respectiva comisión parlamentaria. Lembrar que se trata dunha xornalista cun longo percorrido profesional, tanto en medios públicos como privados, principalmente no eido do audiovisual e da digitalización, con máis de 2 décadas de trayectoria en distintos postos nos medios públicos galegos, o último deles como xefa da área de informativos e documentación dende o ano 2017 e que estamos ante unha profesional que podería converterse na primeira muller ao fronte da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. A nova directora xa irá elexida no vindeiro pleno, se conta co respaldo de 2/3 dos deputados, 50 diputados, e de non ser así, a elección volverá a incorporarse aos plenos sucesivos, onde será necesaria unha maioría de 3/5, 45 diputados, e se finalmente non se acada esa maioría, a elección da nova directora xeral volvería ao outro pleno, onde sería necesario a maioría absoluta para a súa elección. Volvendo á orde do día desa sesión plenaria da vindeira semana, está prevista a comparecencia a petición propia, por certo, do Conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deporte para informar sobre a situación do transporte en Galicia, nun momento no que, ao noso entender, son patentes os problemas existentes no transporte ferroviario na nosa comunidade, con problemas para a compra de billetes ou como problemas como a reducción de servicios, de prazas e de paradas nas viaxes, tanto no interior de Galicia como cara a Madrid. Xa dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai defender 2 iniciativas de marcado carácter social. A primeira delas ten como obxectivo que o Goberno de España dote de fondos económicos a lei ELA para que sexa realmente efectiva e cumpra cos obxectivos para os que foi aprobada fai 7 meses. Porque unha lei como esta, sen financiamento, pois non é outra cousa cunha simple declaración de intencións que en nada mellora a situación das persoas que padecen esta doenza e dos seus familiares, como, por certo, están repetidamente a denunciar ante a nula mostra de sensibilidade do Goberno de Pedro Sánchez con eles. Pola contra, o Goberno galego está a demostrar ano tras ano o seu apoio a estes enfermos e as súas familias, destinando máis de 3 millóns de euros anuais en axudas para facer fronte á compra de produtos básicos para o coidado, produtos sanitarios, como poden ser muletas ou cadeiras de rodas, ou para adaptar os seus fogares ás súas necesidades específicas. Galicia foi pioneira a nivel de toda España no ano 2018 en poñer a disposición dos enfermos dela un procedimento para axilizar a súa atención, tanto a nivel sanitario, para axilizar o seu diagnóstico, como a nivel social, implementando unha vía preferente para a valoración da situación das persoas con ela e que poidan acceder a un servicio pois no menor tempo posible. A este procedimento sumouse dende o ano 2023 unha liña de axudas directas de máis de 3 millóns de euros anuais para os enfermos dela e as súas familias. Falamos dunha axuda de 12.000 euros por enfermo para que poida afrontar os gastos que supón unha enfermedade que en pouco tempo, e hai que recordalo, fai que unha persoa pase de ser absolutamente autónoma a converterse nun gran dependente. A segunda das proposicións non de lei do Grupo Popular tamén está relacionada co ámbito social e a través delas o que pedimos ao Goberno de España é que manteña o financiamento íntegro e estable do 100% do plan corresponsables, de forma que se garanta a continuidade dos programas iniciados xa no ano 21. A través deste plan estánse a financiar programas tan indispensables como os dirixidos á conciliación familiar nos períodos de vacacións, a creación de bolsas de cuidado profesional para familias con menores, o fomento do emprego de calidade no sector dos cuidados e a formación en corresponsabilidade, especialmente dirixida a homes. Este plan contaba cun investimento anual por parte do Goberno central de máis de 191 millóns de euros dende o ano 2021.
pero os problemas xa se vislumbraron o pasado ano cando a convocatoria, que habitualmente tiña un carácter bianual, cubría só o ano 2024. O verdadeiramente preocupante chegou este ano, cando o goberno de Pedro Sánchez comunicou que recortaban 25% o orzamento previsto, poñendo ademais como condicionante que as comunidades autónomas, para recibir os cartos que lle corresponderían, deben cofinanciar a parte que o Goberno central deixa de aportar para o plan corresponsables. Ao noso entender, estamos diante dunha irresponsabilidade máis do Goberno do señor Sánchez e un novo recorte das prestacións sociais dun Goberno sen orzamentos que parece que improvisa día a día. E a isto se suma o feito de que se comunica cando o exercicio orzamentario das comunidades autónomas está executado en máis dun 50% e coas partidas orzamentarias xa comprometidas na súa meirande parte, polo que as deixa sen marxe de manobra para que poidan sufragar a parte que lles tocaría para atender as necesidades das familias en materia de conciliación. E, polo tanto, e diante desta situación, consideramos imprescindible que o Goberno de España recapacite e manteña o financiamento íntegro e estable para os plan corresponsables, sen recortes, sen demoras, para así facilitar a conciliación real das familias e a igualdade real de oportunidades entre homes e mulleres. Xa para rematar, o Grupo Popular vai realizar no vindeiro pleno 3 preguntas ao Goberno galego. A primeira delas ten que ver coa conferencia de presidentes prevista para o vindeiro venres. O que queremos é que se nos faga unha valoración sobre a reunión e o tratado da mesma, se que chega a celebrarse dado o empecinamento do Goberno do señor Sánchez de impoñer a súa axenda e vetar as propostas das comunidades autónomas, nas que, entre elas, por certo, está o abordaxe dun novo sistema de financiamento que a algúns lle parece fundamental, pero que deben descoñecer que o Goberno se nega a incluir na orde do día. A segunda das preguntas está relacionada cos recentes pronunciamentos judiciais do Tribunal Supremo respecto dos proxectos eólicos previstos na comunidade galega. E aquí, ídeme permitir que faga unha pequena reflexión sobre a incongruencia existente entre as sentencias do Tribunal Supremo avalando de maneira recurrente a correcta tramitación de parques eólicos por parte da Xunta e o goteo insistente de paralizacións de proxectos dentro do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, máis en concreto nunha sala moi concreta dese tribunal. Partindo da base do respeto absoluto a todas as decisións xudiciais, resulta do máis sospeitoso as estreitas relacións que estamos a coñecer polos medios de comunicación entre xuíces do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que están a protagonizar a gran maioría destas paralizacións de proxectos eólicos coas asociacións ecoloxistas que se manifestan en contra destas iniciativas. Eu quero recordar que a muller de César non só debe ser honesta, senón tamén debe parecelo, porque estamos diante de actuacións xudiciais que están a paralizar de xeito preocupante o desenvolvemento dun sector industrial primordial para Galicia, a diferencia do que acontece noutras comunidades autónomas ou incluso cos proxectos impulsados polo Goberno central, polo que pedimos obxectividade nas decisións do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre eólico, un sector que conta co total respaldo do Goberno galego para reducir as emisións contaminantes e acadar a neutralidade climática o antes posible. E, por último, a terceira das preguntas ao Goberno galego do Grupo Popular ten como obxectivo coñecer a actividade desenvolvida pola Oficina Económica de Galicia lo de cumprirse un ano da súa posta en marcha e, polo tanto, nos parece momento acaído para realizar un primeiro balance desa actividade desenvolvida ao longo deste tempo. E, pola miña parte, máis nada. Simplemente, se mo permitides, desexarlle a mellor das sortes a todos os rapaces e rapazas que estes días están a afrontar esa proba de acceso á universidade e o gallá que lles permita acceder a todas esas estudios e carreiras que a cada un deles terían como prioridade nos seus desexos. A mellor das sortes para todos eles. E sen máis, poñome á vosa disposición para calquera cuestión que queirades formular.
creo que o presidente Rueda vai tomar unha decisión pensando no exclusivo interés de Galicia. E, polo tanto, eu volvo a repetir, escoitei nesta mesma sala fai poucos minutos algunha crítica sorprendente sobre a necesidade de ir a defender os intereses de Galicia en materias tan importantes como o novo sistema de financiamento. Parece que, por parte de persoas que descoñecen que esa é unha das exixencias do presidente Rueda para que se aborde nesa conferencia de presidentes, é que o presidente Sánchez se nega recurrentemente a incluir xunto con outras solicitudes realizadas por Galicia e por outras comunidades. A cuestión é se esa conferencia se vai convertir nun foro interesante de debate entre as distintas institucións de goberno deste país no que abordar os problemas que a todos nos preocupan ou simplemente nunha especie de tramolla para que o presidente Sánchez poida ir a darnos un soliloquio que, en fin, comprenderán vostedes, xa estamos un tanto fartos de escoitar. O que queremos é que sexa útil, que aborde problemas reais e que sirva para solucionar esos problemas que a todos nos preocupan. Bueno, salir á rúa, eu creo que a pregunta non é si ou non, a pregunta é para qué. Entonces, nós, cada vez que se nos convoca a unha manifestación na que consideramos se están expresando o apoio a cuestións que consideramos importantes para as nosas institucións, para a nosa terra, vai nos atopar sempre. Cando o que se trata é de decir non a todo e de boicotear calquera iniciativa que se traia a Galicia, pois evidentemente non imos estar aí. Eu, se me pregunta, respondo claramente. Cada un terá os seus motivos para valorar se acude ou non acude a esa convocatoria. Eu a pregunta que me faría non é por que acudimos uns, senón que motivos terán outras persoas para quedarse na casa, porque realmente a situación en España empeza a resultar alarmante institucionalmente. Polo tanto, creo que vamos a ser moitos os que acudamos a decir nesa data e nese lugar que non estamos de acordo co que está acontecendo no noso país e que queremos recuperar a pulcritude na xestión das administracións e das institucións públicas para que España sexa e continúe sendo o que sempre foi, unha democracia homologable ao noso entorno. E últimamente hai, en fin, informacións que resultan preocupantes nese sentido. Con sorpresa. Sinceramente, hoxe tuvemos un pequeno debate que resulta francamente sorprendente, porque hai persoas que están estranadas, non só o BNG, porque se reciben as legacións diplomáticas dos países con que este país mantén relacións diplomáticas. Como lle expliquei a algún grupo, non é nin a este Parlamento nin a Xunta de Galicia a quen lle corresponde determinar cales son as relacións diplomáticas de España con Israel. Se alguén cree que deben de poñerse fin a esas relacións, terá que tomar as decisións. Pero, namentras as relacións diplomáticas se manteñan en termos de normalidade, entendemos que non é unha decisión de Parlamento nin de ningunha institución recibir aos diplomáticos de calquera alegación internacional. É unha obriga institucional que hai que atender. E, polo tanto, se fan as consultas pertinentes para saber se existe algún impedimento de carácter gubernamental que xustifique non recibir a un representante diplomático, e se non é así, se cumpre coa obriga de recibilo como non pode ser de outro xeito. En todo caso, comprenderá vostede que en materia de amistades internacionais o BNG non é precisamente o noso referente, e se quere alguén entender por qué, pois basta que bote unha ollada á súa lista de invitados na última Asamblea Nacional celebrada e comprenderá por que non podemos compartir os seus posicionamentos en materia internacional. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e supoño que nos veremos no pleno.